Eu son Iria. E eu son Sara. E somos membros de Pataca Labs. Somos un grupo de fedelleiros e fedelleiras que nos dedicamos a aprender con as novas tecnoloxías, como algúns aparellos como estes que temos aquí. Hola, son Javi, estudio cuarto de ESO no Colexio Xosé Pichel de Coristanco e estou facendo un xogo con Scratch. Scratch é unha linguaxe de programación gráfica. As instruccións son como pezas de puzzles que se encaixan para facer o xogo que ti queiras. Hola, somos os alumnos de cuarto de ESO de Tecnoloxía e hoxe quero presentaros a Pataca Pulsadora, que é unha impresora 3D que estamos realizando este ano como proxecto. Un maker é unha persoa con curiosidade que non só consume tecnoloxía, sino que tamén crea os seus propios obxetos tecnológicos para saber como funciona e para poder decir fíxeno eu. É que a robótica é moi complicada. Non, que calquera pode chegar a facelo e que se o mellor queres ou te interesa este rollo, que non dudes en ir buscando. E coñecedes algún robot? Coñecedes algún? Non. Ningún? Non. Yo non. Bien. Por ejemplo, si hai un robot de césped que só sabe cortar o césped cando ven da fábrica. Se ti lle enseñas e lle programas ben, podes saber cortar o césped, barrer, fregar, limpiar a mesa, xogar. Cuando nos propusieron participar nesto da robótica e da programación non tiñamos nin idea, ahora tampouco, a verdade, pero estamos moi ilusionados en formar parte deste proxecto e aportar as nosas ideas creativas e todo o que faga falta. E o que máis me gustou deste proxecto, cando me propuxeron, foi o carácter integrador que ten. Pois pareceme un proxecto moi interesante porque por primeira vez estamos traballando infantil, primaria e secundaria, estamos poñendo as bases para que algún día podamos traballar con proxectos. O curso que ven, se todo vai ben, igual traemos non, facemos nosotros todos un robot aquí para a clase e a ver que lle podemos mandar.